tal? Saúdos, unha noite máis, aquí estamos percorrendo a xeografía das Rías Baixas na procura de propostas e ideas. Hoxe o concello protagonista é o concello de Meis. Escoitaremos os candidatos do Partido Popular, do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego. Xa saben que dende a súa casa poden participar comodamente a través das redes sociais, no Twitter, empregando o cancelo Contrastes Meis para a facernos chegar a súa opinión ou os seus comentarios sobre o que aquí aconteza neste plató de televisión instalado, como sempre, no Auditorio Municipal do Concello de Ribadumia. Paso xa a presentar aos protagonistas desta noite o candidato do Partido Popular, José Luis Pérez Estévez, moi boas noites. Hola, boas noites. Candidata do Partido Socialista, Marta Girález, boas noites. Boa noite. E o candidato do Bloque Nacionalista Galego, Xoán Manuel Vázquez, tamén moi boas noites. Hola, boa noite. Benvidos os tres, agora que xa estamos todos presentados, imos ata Meis coñecer máis datos. Meis é o concello máis extenso da comarca do Salnés. Ocupa unha superficie de case 52 km² repartidos en 8 parroquias. Vale o seu tamaño, Meis é o concello con menos poboación da Bisbarra. Segundo os últimos datos do Instituto Nacional de Estatística, na localidade viven 4.776 persoas. A súa poboación vense reducindo de forma constante nos últimos anos. No ano 2014, por exemplo, contabilizábanse 5.007 habitantes. Como padrón queda desta volta por baixo do limiar dos 5.000 veciños. Nas eleccións do vindeiro 26 de maio, a corporación vai minguar. Vai pasar dos 13 concelleiros actuais aos 11. Nas eleccións do 2015, o PP mantívose como forza máis votada, obtendo 7 concelleiros, aínda que perdendo apoios. O PSDG incrementou a súa presenza, chegando aos 5 edís. O BNG, pola súa banda, mantivo a súa representación, conservando a acta que xa tiña. Deste xeito, o bastón de mando volveu ser para José Luis Pérez Estévez, alcalde da vila dende o ano 1999, sempre con maioría absoluta. Por número de votos, os populares conseguiron case o 52% dos sufraxios con 1.475 papeletas. O PSDG obtivo 959 votos e o BNG foi respaldado por 379 veciños. A participación quedou no 70%, caendo case 8 puntos con respecto ás eleccións do 2011. Pois ahora que temos xa todos eses datos que lles anunciaba eu sobre o Concello de Meis, imos arrancar coa nosa primeira rolda inicial de intervencións. Ten a palabra o candidato da forza máis votada, neste caso o candidato do Partido Popular, o señor Pérez Estévez. Ten por diante un minuto, aquela é a súa cámara, pode lanzar a mensaxe que considere. Queridos veciños, como vostedes saben, estamos xa en período electoral. E durante estas datas vostedes van a escoitar aos políticos dicir absolutamente de todo. Porque, por desgracia, a política deixou de ser esa ferramenta noble ao servicio de todos os cidadáns para convertirse en un auténtico espectáculo a veces denigrante, na que os seus actores, os políticos, son capaces de dicir calquera cousa con tal de acadar un puñado de votos. E iso, ao mellor, é o que vamos a escoitar hoxe aquí. De todas maneiras, en Meis temos a sorte de conocernos todos, conocémonos todos, a oposición e, dende logo, o equipo de goberno. E vostedes saben que, mentre nos levamos 4 anos traballando arreo para resolver eses problemas dos nosos veciños, a oposición chega ahora para poñer todo tipo de atrancos e dificultades neses proxectos importantes e fundamentales para o Concello de Meis. Espero que vostedes o sepan entender, que eles non consigan e, cando tomen unha decisión, o fagan pensando en Meis. Porque Meis é o máis importante, porque Meis é outra cousa. Moitas gracias. Gracias, señor Pérez. Tempo agora para escoitar a candidata do PSDG. Ten por diante un minuto, aquele a súa cámara. Veño este debate a falar de futuro, pero para falar de futuro hai que facer un balance do pasado. Para poñer en valor as nosas propostas, temos que saber cal é o estado do Concello de Meis. Nestes 4 anos que rematan, vimos un equipo de goberno máis preocupado por as súas liortas internas que por gobernar. Vimos un alcalde totalmente desaparecido, que gobernou de costas aos veciños e as veciñas. Agora, que remata e que estamos en período electoral, temos que facer balance da situación do noso Concello. Nulas inversións en infraestructuras, as únicas que se fixeron foron e están sendo sufragadas pola Diputación de Pontevedra. Tivemos un alcalde que, como dicía antes, estuvo de costas aos veciños. O vimos cando tivemos que manifestarnos 2 meses despois das pasadas eleccións municipais polo catastrazo. O viron os veciños da Armenteira, os traballadores do campo de golf, cando tiñan un problema laboral importante e chamaban ao alcalde e non había ninguén ao outro lado da liña. Tivemos un alcalde que se manifestaba na porta da Diputación porque non lle gustaba como se repartían os fondos. Pero en ningún caso vimos os veciños e as veciñas de Meis o alcalde protestando ante a Xunta de Galicia porque chovía dentro, por exemplo. Gracias, señora Girález. Remata esta primeira rolda de intervencións o candidato do BNG. Ten por diante tamén un minuto, aquela cámara.
o Concello de Meis está nun estado de abandono e absoluto desgoberno. Funciona por inercia e polo traballo dos funcionarios municipais. A equipa do goberno de Meis o único que fai é pequenas melloras estéticas e cada 4 anos unha obra no campo da feira do Mosteiro. Tamén botar chapapote nas pistas cando chegan as eleccións. O BNG ten un proxecto serio para Meis, frente aos proxectos fantasmas que non xeneran máis que frustración, pobreza e de poboación no noso concello, temos as ideas claras para cambiar este concello, con proxectos realistas e, sobre todo, ilusionantes para a veciñanza. Temos a experiencia dos concellos BNG detrás de nós, tanto no rural como no urbano, concellos que son recoñecidos mundialmente. Meis pode ser un destes concellos. Ben, pois completada esta primeira rolda de intervención, se lles parece, metémonos de cheo xa no primeiro bloque de contidos, imos falar de infraestructuras, de urbanismo e tamén de dotacións de servizos públicos. Ten a palabra o candidato do Partido Popular, pregúntolle como valora a súa xestión nesta materia, neste mandato que agora remata, e tamén que asignaturas lle quedan pendentes ao Partido Popular neste senso. Dende logo, non tan catastrofistas como acaban de señalar tanto o Partido Socialista como o BNG, o que eu había comenzado desde o principio explicando a todos os veciños, vamos a poñer de manifesto aquí. En infraestructuras, Meis, como todos saben, é o concello mellor comunicado na comarca do Salnés. Temos unha autovía que vertebra todo o noso concello, e fruto desa boa comunicación, todos os inversores e moitísimas persoas que teñen interés en vir a invertir en Meis, pois é un atractivo máis porque Meis, como digo, é o mellor comunicado da nosa comarca, e por iso hai empresas moi importantes como o Parque Acuático, o Parque Empresarial, Tanatorio e outro tipo de industrias coas que estamos a negociar que se queren instalar no noso concello, sempre cando a oposición, como suele ser habitual, e vamos a ver aquí ao longo de todo o debate, faga todo o posible para que estas melloras, para que estes avances no concello de Beis non se poden levar a cabo. Temos tamén o maior número de asfaltados das pistas do noso concello, temos 2 polígonos industriales en Paradela, creo que isto é suficiente para ir iniciando a mellora do noso concello e o vamos a ir demostrando ao longo deste debate, aínda que, lóxicamente, a oposición dirá todo o contrario, porque pouco máis pode decir. Non ten xestión, non ten futuro, non ten proxectos de cara ao futuro de Meis e o que van a comentar durante este debate e eu vou estar escoitando. Moi ben, pois se lle parece, lle damos a palabra á candidata do PSDG. Xa saíron dous dos asuntos que supoño que en materia de infraestructuras son claves para o Concello de Meis, como é o Aquapark e tamén o polígono de Meis, o polígono da localidade. Trasladolle a mesma preguntas, que propostas ten o Partido Socialista neste caso para este tipo de materias, para a cuestión das infraestructuras? Ben, me alegra que o candidato do Partido Popular sacara estes temas, porque ademais considero que son os máis importantes e os que a ciudadanía máis interesan. E está ben tamén que mencione que Meis está ben comunicado, nadie nega, pola autovía que fixo no seu día a Xunta de Galicia, ademais creo que gobernaba en aquel momento cando se desdoblou o Partido Socialista. Pero vamos a centrar a materia. Polígono industrial, decía o candidato do Partido Popular que temos 2 polígonos industriales en Paradela, pero o que el non conta é que no ano 2015 o goberno de Meis decideu saírse do polígono industrial Barro Meis. E o decía, e o propuxo naquele momento, porque decía ter empresas que querían instalarse no Concello de Meis, que había xa un proxecto avanzado para que esas empresas se instalasen. 4 anos despois, absolutamente nada. Eu xa é a 4ª vez que veño a debatir en período electoral co mesmo candidato do Partido Popular e sempre cando chega a estas datas debatimos sobre o mismo. Parque acuático, polígono industrial e tanatorio. E o fixemos fai 4 anos, fai 8 anos e sempre sobre o mesmo. Parque acuático, vamos ao seguinte tema. O Partido Socialista de Meis está a favor do parque acuático, sempre o estuvo, nunca votou absolutamente nada en contra do parque acuático, sempre vamos a estar a favor de todo o que supoña traballo, benestar, non só para Meis, sino para toda a contorna. Pero que si queremos é que todo se faga dentro da máis estricta legalidade. Por iso no seu día presentamos unhas alegacións, porque nese proxecto que presenta o Partido Popular hai graves deficiencias, que non o dicimos nós, o reconocen os técnicos o dicen. E máis, o manifestou o técnico do Concello, que a semana pasada nos reunimos con el, un compañero e eu, e nos manifestaba que o parque acuático non está parado
por as alegacións do Partido Socialista. O Parque Acuático está parado porque faltan permisos, informes sectoriais, porque o Partido Popular de Meis pretendeu facer agora, en 2 meses, o que non fixo en 4 anos nin en 8, porque é a terceira vez que debato aquí, en Telesanés, sobre o Parque Acuático, a cuarta vez, e nos atopamos exactamente na mesma situación que fai 4 anos e que fai 8. Vai rematando. Deixámola que se lle parece, imos escoitar tamén a primeira intervención nesta materia do candidato do BNG, cando queira. Vou a seguir o bloque tal como tedes establecido e imos a falar de infraestructuras. Nos non imos a prometer grandes infraestructuras. Dende un concello de noso tamaño, prometer infraestructuras é falso. Nos o que imos a facer é, na marcha da alcaldía, facer un calendario. Todos os meses nos comprometemos que a equipo de goberno vai se reunir por todas as parroquias e eles nos van a decir o que necesitan. En este caso, falamos de infraestructuras, pois dirán as infraestructuras. O mes seguinte, voltaremos a salir a equipa de goberno e explicaremos en que situación está. Unha equipa de goberno, un alcalde de un concello deste tamaño, o que ten que facer é dialogar con todas as administracións. Mancomunidade, Diputación, Xunta, Goberno do Estado e Goberno Europeo. Nós temos a capacidade de facer todo iso. E unha vez que teñamos as inversións, chegar ao veciño e dicirlle, se pode facer, non se pode facer. O resto é engañar os veciños. Eu non estou en política para pasar vergoña. Nunca prometeré nada que non poda cumplir, porque eu a xente a miro os ollos. E cando teño que deixar de mirar a xente os ollos é porque sinto vergoña. Nunca prometeré nada que non poda cumplir. Pero aquí estamos falando do parque acuático. O BNG xa, o 26 de xaneiro, fixe unha rolda de prensa, donde eu xa dixe que estás equivocada, Marta, non existe o parque acuático. É un proxecto sin nada, o imos a demostrar hoxe con papéis. No seu momento, o imos a demostrar con papéis. É un engano a toda a veciñanza. Pero eu podo facer, en Meis, como vimos a falar de infraestructuras en Meis? En Meis sobran infraestructuras. Temos un tanatorio. Menos mal que sobran infraestructuras. Por favor, Menos mal que sobran infraestructuras. Por favor, José Luis. Temos unha piscina climatizada, temos un tanatorio, temos un polígono industrial, o máis grande privado que se vai a facer con 2 empresas tecnoalimentarias que solamente están na túa imaginación. Menos mal que teño imaginación que lle falta a vostedes. José Luis, por favor. Imos 10 segundiños e xa imos con vostede. Imos con vostede, que ademais debolle tempo Sí, vostede. pero necesito, eu non interrumpo, por favor. Continúe. Sí, pero es que es cortar. Temos un parque de lecer, temos tantas cousas na imaginación e, sobre todo, temos un parque acuático. A medio construir en febreiro. A medio construir en febreiro. A medio construir en febreiro. Imagino que en maio, como lle prometiches aos nenos, en maio seremos capaces de levarlo a cabo, ¿no? E de que os nenos se bañen en maio. Ata aquí, porque xa completou o seu tempo, decíalle antes que lle debía tempo. Menos mal que teño unha imaginación, algo que lle falta a vostede, e lóxicamente para estar nun concello, primeiro que ter imaginación e idea de facer proxectos. Cando se carece deso, acceder a un posto de responsabilidades como estar nun concello non ten sentido. Pero iso xa o di todo en base ao que vostede acaba de dicir. Con relación ao Partido Socialista, este proxecto tan ilusionante do que estou a falar, si a forza e o empeño que poñen en destruir, en poñer todo tipo de problemas, en acercarse precisamente ao Concello, falar co técnico para ver se poden topar algún tipo de atrancos para que este proxecto non se puida sacar adiante, se fixeran eso ao favor, desde logo o parque acuático estaba funcionando xa. E o parque acuático, o único problema que tuvo neste sentido foi a oposición, tanto uns como outros. Está negando algo que é evidente. Vostedes, queridos espectadores, están escoitando que van ao Concello, falan co técnico municipal, están intentando que o técnico municipal lle diga algo para poñer a tranco sobre ese proxecto e ao mesmo tempo negan o proxecto. Resulta que parte do proxecto xa está feito e, por desgracia, por non ter outras posibilidades, está aparcado nas iras dos veciños e estas persoas siguen dicindo exactamente igual, que o parque acuático que fume, que non é real e que non se vai a levar a cabo. É unha vergonza de que haya este tipo de oposición nos concellos e no Concello de Meis estamos a sufrila ano tras ano. E é verdad que estuvimos fai 4 anos aquí coa mesma historia e repetindo sempre o mismo, porque por algo será que a oposición tan negativa está aí, e falamos do que vostede queira, porque vostede foi ali a buscar algo e se lle demostrou que era mentira. Esforzáronse en poñer
paus e atrancos, e a propia Xunta, sí, lle demostrou que era mentira. E o que di a líder da socialista é o mesmo, o sea, máis do mesmo. Están intentando negar o evidente, e agora están dicindo que sí que están a favor do parque acuático. Non é verdad. Vostedes non votaron nunca a favor do plan acuático, e eu teño aquí as actas dos plenos donde podemos demostrar que tanto o BNG como o Partido Socialista, o BNG e o Partido, nunca estuveron a favor do parque acuático e sempre estuveron en contra do parque acuático, da carretera de Arcos. Saben vostedes que a carretera de Arcos, que levábamos máis ou menos, que leva unha inversión de 350.000 euros, o BNG e o PSOE votaron en contra, e que estuveron sempre en contra de que ese proxecto se levase adiante. Iso que teñen que saber os veciños. Vostedes non teñen nin ideas, nin proxectos, nin nada de nada, e veñen a un platón, como eu había dito antes, para decir o que sexa, co único afán de recaudar un puñado de votos. E vostede, que acaba de chegar, todavía ten menos ideas, porque un político que nin ten ideas, pouco pode facer na política. Devolvemos a palabra ao Partido Socialista, adiante. Gracias. Mire, xa sabemos, señor Pérez, que vostede se pon moi nervioso cando vamos a falar co técnico municipal, pero ha de saber que o técnico municipal non é seu, é o técnico municipal de todos os veciños e as veciñas, e tamén da oposición, e de todos os concelleiros e concelleiras. Nos fomos a falar co técnico municipal para que nos confirmara que estábamos na razón. Efectivamente, hai un proxecto que hubo que modificar. Vostedes o venderon como parque lúdico. Vostedes o venderon como parque lúdico e de lecer. Hai inversores. Que hai inversores non o sei, que hai unha empresa. Entón, quen fai? Pero non sei se hai inversores. O técnico non nos falou deso. O que se me informou, por favor, non me interrumpa, que me interrumpen a vostede. Por favor, déxeme falar. O técnico municipal, o que nos dice que hubo un cambio. Non hai un parque lúdico nin de lecer. Isto se transformou en parque acuático, porque se chega a ser parque lúdico e de lecer, como vostedes anuncian, como anuncia a empresa, faría en falta o informe de impacto ambiental, como decimos nós. Pero vostedes agora o transforman, me deixa falar, por favor, me deixa falar, pero vostedes agora o transformaron en parque acuático, única e exclusivamente. O que nos dixemos nas nosas alegacións era absolutamente certo, ademais de certos errores de bulto, porque aínda agora, vendo a documentación, descoñecemos quen é o promotor da obra, porque nos documentos dice que é un concello e no outro dice que é a empresa. Pero eu, como lle digo, veño aquí a falar de futuro, a falar de futuro, e estou cansa de falar cada 4 anos. O parque acuático, se gobernamos se vai a facer, e afortunadamente para os veciños e os veciñas de Meis, déxeme falar, o sacaremos nos adiante, porque vostede xa demostrou que en 4 anos, en outros 4 e en outros 4 non foi capaz de facelo. Entonces vostede agora sigue ca estrategia de interrumpirme, por favor, déxeme falar, comentaba que eu veña a falar de futuro. E hai moitas infraestructuras, e isto é o mismo que o do polígono industrial. Cando o polígono industrial Barromés empezou a medrar, cando se empezaron a vender parcelas, cando xa estaba urbanizado, vostede decidiu irse do polígono industrial Barromés. Vostedes decidiron irse do polígono industrial. E agora que temos? Absolutamente nada, absolutamente nada. Como está a situación do polígono industrial Barromés? Pois que se vai a ceder ao Concello de Barro. O Concello de Barro vai a ser propietario dun polígono industrial e Meis absolutamente nada. Imos co candidato. Señor Pérez, temos que ir co candidato antes do BNG, que é a quen lle toca o uso da palabra. Eu non estou molestando a ninguén, que por favor que non me interrumpan. Creo que é fundamental en un debate. Marta, con todo o cariño do mundo, equivocaste. Non vas a levar a cabo o parque acuático porque non existen inversores. O vamos a demostrar. Temos un papel aquí que o vou a demostrar ao final do debate, para que xa os ridículos sexa asombroso. Non hai inversores detrás. A empresa, nos pusémonos en coñecemento coa empresa. O meu equipo chamou a empresa Crelpave. O día seguinte cambiaron o teléfono. O meu equipo chamou a señor Aurelio, promotor, dicíndolle que diga donde o BNG puso unha traba, porque non pusemos unha traba porque non nos creemos este proxecto. E, por suposto, chamamos a Action Waterscape, a empresa que fixo o proxecto en Valencia. Que curioso. A empresa Action Waterscape, por certo, unha empresa encantadora. Estive falando con eles e me di, sí, nos fixemos un proxecto. O único que fixemos é o proxecto, pero nós non facemos parque acuático, non facemos nada. Nos pusemos en contacto con empresas e nos dixeron un tamaño o máis grande do noroeste e todo eso, independentemente de que ninguén o facía por menos de 15 millóns de euros, aquí non quero entrar. O importante é que preguntamos que inversor hai detrás. A Crelpave, según o Borme, o que facemos é actuar coa legalidade e con coñecemento de causa, ten un capital social de 3.000 euros e un empleado. O señor Aurelio, non vou a decir nada del porque
é simplemente ver o boletín oficial do registro mercantil para saber que é imposible que teñan a capacidade de levar a cabo. Inversor detrás, non hai. Le vamos dicindo, pero es que eso é o de menos, vamos a demostrar algo, no, pero cando queras nos reunimos, pero es que además vamos a demostrar algo máis grande. Ti estás falando de que o alcalde di que se atrasou o parque acuático porque fixechedes unhas alegacións e el presentou un recurso, non? Ao final veremos que ese escrito, xa verás cando presentou o escrito, vou decir, ao final, xa veremos, porque o 11 de febreiro o alcalde xa falaba de que por culpa das alegacións se estaba retrasando, te lembras, non? Bueno, os adianto, sabes cando presentou o escrito a Xunta? O 25 de marzo. O 25 de marzo, por rexistro. Volvo a ensinar despois. Pero vaya rematando. No, isto é un papel oficial da Xunta de Galicia. O 25 de marzo de 2019, rexistro número 65172, recibiuse o escrito que nos presentamos 25 de marzo. Sí, pero é moi importante simplemente. Haberá máis tempo na seguinte rolda porque se non podemos quitar o candidato popular. Dende logo isto é surrealista. Falar dun parque acuático, falar da gestión do parque acuático, falar da licencia do parque acuático e que hai alguén que se este preocupando de quen son os inversores, de se teñen capital, de se non teñen capital, oiga, iso é surrealista. Nós estamos falando dun proxecto, dun parque acuático e o que queremos é que se faga e os inversores son os inversores. Usted preocupe de dos inversores e non vemos absolutamente nada que cando teñamos que falar das cousas falaremos, non se sonría porque eso que ten usted non sei que quere decir, cando estea me o explique. Ahora en este momento non, pero deixeme falar coa súa candidata que tanto un como outro, o único que teñen, a única política de vostedes é negativa, tipo de atrancos en contra de, e son capaces de negar o evidente, e iso é o que fan. A candidata fixo ahora aquí, falou algo do parque empresarial, mire, son tan especiales e tan hipócritas que incluso casi chegou a dicir que a autovía do Salnés que había feito PSOE, como ahora lle gustaría chegar ao Concello e dicir que o parque acuático que o fixeron eles, pero iso é imposible, porque persoas como vostedes non poden estar representando a ningún Concello. O parque empresarial de Barromeis, o único que fixo o seu proxecto, o seu diseño e o puxo nun pensión que vostedes votaron en contra foi Meis. Vostede non quere que o interrumpa, pero está facendo como se fose un pouquiño o teatro que eu comentaba antes. Aquí se facer teatro. Cando chega o momento, fale e explíquese. Temos un documento que non sabemos o que é. Seguramente está totalmente equivocado e eu lle vou a demostrar, porque vostedes pouca idea ten do que ten aí no medio, non? Pero que díxeme falar coa candidata do PSOE, que é a que eu quero demostrarlle de que o que di ela non ten ningún sentido e unha auténtica mentira. O parque de Barromeis foi un proxecto do Concello de Meis. Todo. Esas imaginacións, eses proxectos dos que vostedes carecen, témolos nós. Como logo despois non podemos leválo a cabo polo nudo, nós, como é lóxico, retirámoslo de aí porque era moi aconsellable, posto que, como todos sabemos, había outro equipo de goberno na Diputación e non nos iba a facer o parque mentre non se acabase ese. Polo tanto, Meis tuvo que sacar o parque para conseguir uns inversores que vostedes intentan agora que se vayan de Meis, porque vostedes cerran a porta a todo. Non lles interesa que haya inversores, non lles interesa que haya parque acuático, non lles interesa nada. Son moi negativos. É unha pena que Meis teña unha oposición como vostedes. De vergoña. Deixamos falar a candidata do PSDG, porque é a súa enséñame un papel, tamén enseño isto, que quere dicir con eso? Explíquemo despois. Candidatos do BNG e do Partido Popular. Non interrumpe e está molestando continuamente. Logo, cando eu lle digo que lle puntualizo as súas cousas, porque en realidad chegar a un debate, non ter idea de nada, traer un papel e estar enseñando, xa me dirá vostede que candidato pode ser. Pídolles, levamos concretamente un momento de silencio, por favor. Levamos 23 minutos, señor Pérez. Señor Pérez, levamos 23 minutos de debate interesante e respetuoso, quédanos 7 para chegar á publicidade, non esgoten o tempo do seu debate, do Concello de Meis, en este tipo de cousas que non nos levan a ningún lado. Dicía, hai un intre que era o tempo da candidata do Partido Socialista, ten por diante, quedanlle pouco máis de 2 minutos para completar este bloque. No seguinte bloque haberá máis tempo para falar tamén do polígono e tamén do parque acuático, porque lembrolles que despois imos falar de emprego e tamén de economía, entón non esgoten agora todo o seu tempo se queren nestas materias e falen se vostedes así o consideran de outras infraestructuras para a localidade. Digo a modo suxerencia por se o consideran oportuno. Cando queira, doulle a palabra. Pois sí, grazas. Para nós é fundamental continuar ca tramitación dos procesos de concentración parcelaria. En estes 4 anos vimos que estes procesos estiveron totalmente parados, pese a que viñeron varios representantes da Xunta de Galicia
actualmente non se avanzou nada nas parroquias que están esperando fai anos polo proceso de concentración parcelaria. É para nós tamén importante promover un plan integral de mellora dos camiños e das vías de Meis, porque de nada vale ter un concello que está ben situado e que ben comunicado con autovías e logo os camiños municipais están en un estado lamentable, como están gran parte dos do noso concello. Tamén temos que mellorar a sinalización do noso concello de viais, rutas, instalacións, bens municipais, así como sendas fluviais, etc. Pero para nós hai uns temas moi importantes que levamos na materia de infraestructuras e servicios no noso programa electoral. É fundamental acometer obras na gardería municipal, hai que complementala, hai que aumentala, fan falta máis prazas, moitos nenos e nenas se teñen que ir a outras garderías porque non hai plazas suficientes na do Concello de Meis e iso sería unha baza fundamental para que a población volva a vir a Meis e para que non baixemos de categoría como pasou agora nos últimos tempos. Son fundamentales tamén melloras nas escolas unitarias, así o veñen demandando a dirección do CRA, así o veñen demandando os pais e as nais dos nenos, porque en Meis, desgraciadamente, hai nenos e nenas que pasan frío aínda nas aulas das escolas unitarias, que hai ventanas que meten auga, e ata agora que hai nenos que teñen que ir a un baño sobre unha taza de fai 40 anos, de cando eu iba ao colexo, que está negra, e ata agora os pais e as nais dos nenos, desos nenos e nenas, o que viron foron as costas do alcalde de Meis cando lle plantexaban estes problemas. Houve situacións máis ben ridículas, pero que non vou a perder o tempo en mencionalas. Son necesarias tamén melloras no colexo de Armenteira, nos pon no noso coñecemento a dirección do colexo que hai goteiras, que hai problemas no tellado, que hai ventanas tamén mal aisladas que meten frío. Para nós é fundamental invertir en educación, porque os nenos e as nenas son o futuro do noso concello. Candidato do BNG, e despois imos con vostede e xa rematamos. En canto a urbanización e servizos públicos, o BNG considera absolutamente necesario retomar o PESOM. Facelo máis razoável. Un exemplo é o da Leza da Goulla entre San Lourenzo e Paradela, donde temos un solo industrial con tolerancia de vivencias, que en realidad non se adapta á necesidade dos veciños, nin dos pequenos autónomos. Os vecinos non poden facer as casas nos seus propios terreos. Tamén a parcelaria que está sin rematar. Aquí somos moi realistas, a parcelaria non depende do Concello, pero sí a necesidade de porse en contacto coa Consellería para ver se somos capaces de solucionar o problema da parcelaria, porque é moi importante para os nosos servizos productivos, fundamentalmente para o agro. Conocemos que está casi rematada en Paradela e San Salvador, pero o resto das parroquias de Meis teñen un problema moi grande, ¿no? Tanto San Vicente, como San Lourenzo, como San Tomé, como Armenteira, como San Martiño, Urse Farcelo. Outro dos grandes problemas que temos é o lamentável servicio da depuración, os cheiros das alcantarillas, depuradores que non funcionaron, outras que desapareceron, outras que non funcionaron nunca, e a imposibilidade en moitas casas de facer unha conexión. É unha rede absolutamente mal feita, que é necesario facer un estudo e a ver se se pode solucionar. Foi feita con fondos FEDER da Comunidade Económica Europea e va a ser difícil, non se pode enganar a xente, va a ser difícil. Intentaremos ver cando cheguemos á alcaldía. O do polígono industrial, eu ríome, hai eucaliptos, punto. O polígono industrial 2015, o BNG fixo unos vídeos demostrando exclusivamente o que hai. Falar agora de dos empresas tecnoalimentarias que van a solucionar o mundo pagando 4 millóns e facendo unha gardería é rirse da xente. E, por último, pagamos impostos e non temos os servizos a calidade desos impostos. Temos unha recollida de basura bastante cara e mellorable. Temos propostas, poden gustar ou non, pero o noso é apuntar ao noso Concello ao Plan Revitaliza da Deputación de Pontevedra. Por último, unha base que quero ir repetindo por se non hai tempo despois, que é a creación do microbús. A creación do microbús que tantos anos leva o BNG detrás, que xa está en casi todos os concellos de todas as cores políticas que pode unir a todas as parroquias de Meis. Quedanlle 2 minutos e seguimos a publicidade. Bene, é moi lamentable escoitar a persoas que chegan aos debates e non teñen prácticamente nin información ou idea do que están a falar. Precisamente eu lle dicía antes que se ese esforzo que poñen eles, porque hai que vir os debates e polo menos estar nos concellos e a enerxía como temos nós, se debe de ser sempre en positivo, estar a favor de, pero non en contra de todo. E está falando da concentración parcelaria, porque non ten idea da concentración parcelaria xa está en marcha. Tuvemos unha reunión o outro día co equipo redactor da concentración parcelaria, co veciños de Meis, vais a ter unha reunión despois das festas donde se lle vai a explicar aos veciños que as obras van a empezar de inmediato ou neste mes ou nes que ven empezarán xa cos camiños, van a estar expostos os proxectos en todas as parroquias para que poidan os veciños ver onde van ubicadas as súas fincas e onde teñen que trazar os novos viales. Pero deso non se ten idea e se ven aquí a contar e a falar de algo que se desconoce.
quero deixar moi claro tamén do que dicía a candidata do PSOE. Estamos a favor de todo, pero tamén en contra, esa hipocresía que suele ter o político, non? Porque, recalco, sempre votaron en contra, e non se pode votar en contra de algo, non se pode votar en contra do vial de Arcos, un vial de 350.000 euros, e agora estás dicindo que se está a favor de facer obras en Meis. Eso non é así, non se pode tensionar cando facemos unha obra tan importante para os veciños como é a da Plaza de España, porque tensionar os veciños lévanos despois a que de noite algún desalmado tire coas vallas e desfaga o traballo que están facendo os obreros. Todas esas cousas que fan vostedes, que tensionar a opinión pública e criar incertidumbre, iso é o que provoca despois que algún veciño faga o que non debería facer, pero a culpa é de que nos tensionan. Desde logo, desde o Concello de Meis, temos sempre a man entendida para que aqueles que teñan interés en aportar algo, pero non o hai, sempre votan ustedes en contra, de todo, de todo. Deixámolo aquí porque temos que marchar a publicidade. Estamos de volta de Contado, no Contrastes. Pois seguimos aquí en Canal Rías Baixas neste Contrastes Meis, e lle lo dicía antes aos candidatos que íamos ter tempo de abondo para falar dese proxecto do Aquapark, do Parque Acuático, e tamén dese proxecto empresarial do polígono de Meis, porque agora nesta parte do programa entramos de cheo en materia económica e tamén en materia de emprego. Desta volta ten a primeira quenda de palabra a candidata do Partido Socialista, cando queira. Sí, vou a comenzar pola materia económica. Remataba o candidato do Partido Popular falando agora das obras da Praza de España. Eu lle pregunto se cando el sube e baixa a diario a ver como están as obras da Praza de España, se fixa nos comercios que hai en Meis, se se dá conta, se mira para os lados, que nos últimos meses 5 comercios do centro de Meis cerraron, do centro do Mosteiro. O comercio, pois non estamos facendo nada no centro do Mosteiro. Me quere deixar falar, é que me está interrumpindo. A Praza de España Mire, non está no cando centro do vostedes Mosteiro. decidiron de costas aos veciños e as veciñas de Meis facer o proxecto, invertir os cartos que lle daba a Diputación na Plaza de España, cando vostede informou aos veciños xa estaba o proxecto decidido. E vostede en ningún momento lle dixo aos comerciantes que se ven afectados por esa obra que iba a estar a rúa cerrada durante tanto tempo. Pero que non solamente os da contorna da Plaza de España, sino no centro de Mosteiro, cerraron varios establecimentos hosteleiros e de outro tipo no último ano. 5 contabilizamos. Me dirá vostede que mentira. Me quere deixar falar, dígolle que na contorna da Plaza de España cerrou un establecimiento e ademais no casco de Mosteiro cerraron 4 máis. Eu lle digo que temos un concello que non está preocupado pola economía, polo pequeno comercio. Por eso nos levamos no programa electoral que hai que apostar polo pequeno comercio con axuda, con microcréditos a custe cero, a axuda a emprendedores. Por favor, quere deixar de remasar cada vez que falo? Estou dicindo que ten razón. Eu creo que eu a vostede o respeto cando está falando, por favor, deixenme falar a min. Dígolle que eu levo nos levamos no noso programa microcréditos para emprendedores con axudas a custe cero. Isto se está facendo en concellos como na Illa de Arousa e está funcionando realmente ben, porque o comercio un Meis cada vez está indo a menos. Fai anos había de todo, había varios locales de hostelería que funcionaban e agora, desgraciadamente, poucos están indo ben e poucos chegan a final de mes. Para nós é fundamental o tema do polígono industrial para traer empresas a Meis, por eso tamén levamos no noso programa a bonificación de empresas que se instalen en Meis e que nos seus impostos, bonificación de impostos, e que contraten a un número determinado de traballadores, veciños e veciñas do noso concello. Moi ben, pois escutamos agora o candidato do BNG, xa saíron varios asuntos, entre eles o tema do comercio local e tamén o polígono. Pode tirar por onde vostede considere. Vou seguir exclusivamente pola economía e o parque acuático vou deixar para o final. O papel que temos é tan definitivo que é bastante importante. O PP levou o Concello a unha crise económica absoluta de mano de José Luis. Puso a excusa da crise e mentre dilapidaba o diñeiro dos veciños. Ao final o Concello foi intervido. O Concello non tiña a máis mínima posibilidade de mover un folio sin que un dedo de un señor de Madrid lle permitira mover ese folio. Evidentemente, e aquí sí que le va a dar razón, queda un remanente por esta intervención e o Concello acaba rematando coa débeda financiera. É dicir, hai que recoñecer que o Concello non ten débeda cos bancos. Iso é verdade. O Concello non ten... É imposible estar así, José Luis. Se vas a estar falando... Vou a repetir o mesmo de antes. Eu non teño a culpa. É imposible. Marta está en a mesma situación que a min. É moi difícil falar cando alguén está interrumpindo. Fala ti só. Chamas entrevista, José Luis. Deixamos que fale. Lembroxe de todos os xeitos... Deixame dicirlle unha cousa. Lembroxe de todos os xeitos que isto é un debate, non son 3 entrevistas
terroristas e non é unha sucesión está de... equivocado. Podo facer o mesmo, vale. Poden facer o Vale, mesmo, podo facer pero absolutamente o non é que non mesmo. se deixe falar, Déixeme deixe puntualizar falar. unha cousa, poden facer o Pero mesmo, podo puntualizar, señor se está Pérez, dicindo unha cousa poden facer o contraria. mesmo, poden puntualizar ou poden retrucar Por cunha Dios. frase pequena, pero sempre cando respecten Cada as frase que eu quendas- digo, el te pode decir non, outra. non se trata disso, Tes que cortar, todos tes que sabemos, cortar. todos sabemos como funciona un debate, non, é dicir, pode haber unha Hombre, certa si vas a dicir o que se parece, non un podo momento que interrumpir. estou Eso se explicando. chama debate, eu decir e ti decir o outro, De pero acordo. non te o tempo de palabra, De non o acordo. meu. Aclarado todo Acabas de isto, insultarnos, acabas de chamarnos terroristas. Te dicen algo? aclarado todo iso, Es que bueno, es algo- imos deixar que continúe. No dis que saímos que invocamos a xente para que pola noite rompa a plaza. Acabas de decir. Señor Eso Vázquez, solamente na súa Acaba- cabeza. señor No, no, Vázquez, que recolle señor cousas Vázquez de- e señor Mira, Pérez, extraordinarias. imos reconducir o debate, doulle un Seguimos. minuto para que Perfecto, se expoña. Perfecto, pero por favor necesitamos... Pois continúe. Terrorista. Una vez que esa débeda, evidentemente, queren pasar por vos gestores cando o único que fan é unha xestión nefasta e chegando o momento de que, mire vostede, ante a pregunta do BNG, en relación ás facturas relativas ao proxecto para o desenvolvemento do polígono industrial que presentaron en televisión, en radio e todo iso, con unha empresa de un arquitecto e de un ingeniero, comunícolle que nestas dependencias non consta ninguna factura. Evidentemente, cando cheguemos ao Concello o 26 de maio, o que nos imos a topar es facturas debaixo das cortinas, debaixo da alfombra e nos caixóns. É un Concello que está absolutamente bloqueado. Nosotros, o que temos moi claro é que con 20 esta segundos. baixada, con esta baixada de categoría, imos a ter un presupuesto inferior a 2.900.000. E a verdadeira función é ir traballando co resto de administraciones para poder levar a cabo todo o que necesite a veciñanza de Meis. Mire, o que Grazas. si vamos a demostrar é que vostede, unha vez máis, non sabe o que di, non está enterado do que é o Concello, non está enterado da economía do Concello, porque se algo pode presumir Meis, aparte de todas estas cousas, é o mellor Concello que temos saneado na comarca, pero vostede que di, deuda cedo, superávit, pero vostede que está a decir? Donde estuvo o noso Concello intervido? Pero usted sabe o que quere dicir un Concello intervido? Sabe o que quere dicir? Se non é capaz de distinguir un plan de axuste ou un préstamo con un Concello intervido, é que eu non podo estar debatindo cunha persoa que o único que está dicindo son mentiras, porque ao carecer de proxecto e de ideas, como vostede ben reconoce, non pode dicir outra cousa, non? Vamos a falar coa concelleira pois, o plan xeral coa candidata concelleira do PSOE, porque efectivamente no tema de urbanismo nós temos un plan de urbanismo que non o ten ningún outro concello do noso entorno, hai moi poucos, pero se temos un plan de urbanismo é porque o aprobamos única e exclusivamente cos votos de PP, porque o BNG e o PSOE estuveron en contra. Repitireino 40 veces neste debate, vostede de que está estou falando? falando agora, ve 40 como agora segundos. interven. Ve como Vostede de que fala? Fai 12 anos, 15, 18, pero de que está falando? E usted cando falaba do parque acuático? Eu estou falando O do parque acuático é de candente actualidade, vostede está falando de dunha os cousa... veciños de que vostedes estuveron sempre en contra de todo. Votaron en contra do plan xeral. Se nós non tuveramos un plan xeral, que moi poucos concellos ten o plan xeral, non podíamos estar falando ahora de parques empresariales e de facer calquer tipo de obra no noso concello para facer un reparto equitativo do noso solo. E iso fíxose porque o Partido Popular aprobou ese proxecto, un plan xeral que non ten ninguén, que é único do noso concello, en contra dos votos de vostedes, que ahora enchense a boca aquí de que van a facer incluso o parque empresarial que deseñou Meis no seu propio pensión, vostedes estuveron en contra. Lóxicamente, ampliamos as carreteras, temos un número de carreteras impresionantes, tiñamos, pero máis que ningún concello, porque o Concello de Meis é o concello máis grande de toda a comarca e duplica e triplica outros concellos sin pistas e nós témolas decentemente preparadas a maioría delas. Señor E Pérez, vostedes van completou sempre xa en o seu contra das nosas tempo. decisións, Imos que é o único escoitar que de saben novo, facer. imos Non escoitar hai de novo outra a candidata alternativa máis. Señor En Pérez, contra de rematou todo. o tempo, temos despois máis tempo ainda por diante, imos escoitar de novo a candidata do PSDA, insisto, na título do bloque, estamos falando de economía e de emprego e de sectores productivos. Efectivamente, porque pensei que estaba equivocada de bloque. Non, tamén. Sí, porque vostede está falando do De peixón, economía. está falando de outras cousas. Sí. En relación co tema e volve a insistir vostede, o tema do polígono industrial, dice que Meis foi pioneiro en propoñer o polígono industrial, pero vostede non se dá conta do ridículo. Meis é pioneiro en propoñer o polígono industrial e ora Meis non ten polígono e Barro sí, e que o ridículo é espantoso. Eu, se fora alcaldesa e chegar a esa situación,
a verdade é que a situación é complicada. É moi difícil de defender iso que está dicindo vostede. No, por Vostede qué? dice, eu propoño, Por eu qué? levo adiante un proxecto, pero agora que se leva o parque acuático, perdón, o polígono industrial, Igual, totalmente igual. con carreteras, con zonas verdes, e que vai a pasar de titularidade municipal é o Concello de Barro. Sí, Me parece sí, sí, a súa aparte dela, a súa aparte- xestión, aparte de- dende aparte logo, de Barro, sí. dende logo, a súa xestión é Aparte de de Barro, porque sí. vostede, que según vostede é un pioneiro, se queda sin polígono industrial. Aparte, pero como nos Pero quedamos nós- en Nos temos a nosa zona Pero ali non tamén. temos absolutamente. Onde nos Pero onde quedamos? está o proxecto? Onde está? O proxecto Onde está a acabamos de urbanización? presentar fai pouco. Onde están as empresas interesadas en instalarse en As Meis? empresas interesadas somos a multinacionales, pero vamos a ver, deixade facer o ver. ridículo. Vostedes veñen aquí, Escoíteme. a enterarvos de que empresas ou veñen aquí a saber que tipo de proxectos están a O que facer. veño aquí a Devolvemos desenmascaralo a a palabra, vostede candidata. e a deixar No, a a evitar que vergonza é siga a que mentindo. teñen que están pasando vostedes aquí. Déxeme rematar. Deixamos Mire, que remate. o ridículo fai No, vostede, se mete porque con- desto mismo, Claro. desto mismo falamos fai 4 anos, e vostede xa dicía que tiña empresas xa apalabradas para instalarse na parte de Meis do polígono. E vostede acaba de dicir antes, mentindo outra vez, como fai, que tuvo que irse do polígono industrial porque viña un novo goberno na Diputación e porque non Correcto. o iban a facer. Claro, Cando e salimos, é verdad. cando Meis, cando E é foi? verdad, diga En vostede, que mes? En diga julio, vostede, sí. 2 meses despois Sí, das diga eleccións vostede, municipais, sí, sí. aínda casi non tomara posesión o novo goberno da Diputación, Sí, sí. e vostede xa se quería ir do polígono segundo. industrial Barro Meis. Claro, porque non iban a facer nada. Pero vou seguir falando de futuro. Para Quedan nós, 10 o futuro do Concello de Meis, da economía do Concello de Meis é o turismo. Temos o Concello do Interior do Salnés. Temos que promocionar o noso turismo de interior e por eso no noso programa levamos para a Armenteira a creación dun camping ou campamento con distintas actividades para atraer o turismo a Meis. Grazas. Imos co Menega de novo, despois o Partido Popular. Seguiremos polo emprego. En realidade, os concellos non temos unha ampla marxe para solucionar os problemas de emprego. Hai cosas que se poden facer, evidentemente. A nosa proposta vai por unha creación de rutas de senderismo internacionales, homologadas, con cambio de señaléctica, de manera que podamos entrar en as rutas das federaciones de aficionados e, por outro lado, na Xunta. Invitaríamos ás rutas de senderismo e desta manera tendríamos 365 días ao ano limpas esas rutas. Isto dá postos de traballo, pero vamos a ver, estos postos de traballo non son solución para nada, son simplemente para persoas que podan chegar a traballar en o noso concello. É necesario aproveitar as potencialidades do noso sector productivo. Faremos as propostas. Sector agrícola, con todo que desde o floricultor hasta o ecolóxico e, sobre todo, vitivinícola. O vitivinícola sí que é un sector moi forte en Meis e xa temos bastantes reuniones con eles. Unha potenciación de escolas Obradoiro e, por último, aquí, cando falamos de emprego, aquí se vai a enfadar. Mire, o máis sangrante é Que me vou enfadar. de coller Faltaría currículums no Concello para unos postos de traballo de un parque acuático que non existen. O BNG anima a todas aquelas persoas que entregaron os currículums no Concello que non foron registrados. Miren, un currículo se entrega en un Concello, se lle dá un registro e despois, cando unha empresa ven a recoller ese currículum pola lei de protección de datos, se lle avisa a esa persona por si despois quere destruir os seus datos. Non sabemos a que empresa foron a parar esos currículos. Animamos a persoas que entregaron os currículos do parque acuático, animamos a esas persoas a que pongan isto en conocimiento da Axencia de Protección de Datos. As multas poden chegar hasta 600.000 euros e son multas persoais que pode pagar o alcalde de Meis, José Luis, ou pagar, a persona que recolleu os currículos, que según a radio foi o señor Aurelio. Candidato Vamos Popular. a ver, es que isto, se dixen antes, e volvo a repetir, é surrealista. Como alguén que quere optar a ser concelleiro ou dirixir o Concello de Meis pode dicir semellantes disparates, estar en contra de, buscar a maneira de que o Concello sancionen. Cousas ridículas que non teñen. Fíjese vostede, eso é de mala educación, non? O estar interrumpindo desa maneira, eu solamente lle punto a Insístolles que isto é un debate, non son entrevistas. Mire, a partir de agora, e o digo tamén para a audiencia, o que non vou entrar no xogo do representante do BNG, porque as persoas, cando non teñen outra cousa de que falar, cando non teñen proxectos, cando non teñen alternativas, buscan calquer tipo de conflito para despistar a opinión pública e iso non o vou a consentir.
Vou a decir datos importantes, eu collo os papeliños como collo vostede, pero son realistas. Mola moito, sí. A Diputación compromete 350.000 euros en la mejora de la carretera Mosteiro-Arcos. De que data Esto é? era E os currículos? De que data é eso? Sí, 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 E los da currículos? data de fai 4 anos. E os currículos? De fai 4 anos. Da data de fai 4 anos, sí. Diga a data da publicación. Sacan a concurso la mejora de la carretera entre Mosteiro y Arcos por 350 euros. Digan que data La se publicou. Diputación, déixeme falar, Pero ahora no, non lle pero interesa. no, diga Ahora non lle solamente que interesa, pide ese verdad? dato. Pero oiga, Diga, déixeme digo, falar, deixo a expoñer a vostede. A que molesta. La Diputación anula la obra del vial Mosteiro-Arcos por inviable e propone outro proxecto. Quen gobernaba en aquel entonces na Diputación? O Partido Popular non, gobernaba o PSOE. Fixeron vostedes algo para que esa obra se levara a cabo? Non. Aínda encima critican ao alcalde porque sale públicamente a protestar por ese disparate que estaban comentando con os veciños. Levamos unha moción, para que conozcan un pouco a oposición, levamos unha moción para que a voten a favor de reclamar algo que nos pertenece e esta oposición votou en contra. Eso non é Eso certo. é a realidade. Eso non é certo. Vostedes poden contar... Eso non é certo. Pois teño aquí a Eso non é moción. certo. Teño aquí a moción. Mire, vostede como se equivoca moito Teño aquí a coas mocións, que xa lle pasa igual na mancomunidade, dice que as leva, logo non as leva. No, sí, ten vostede un lío pero importante teño na aquí súa a cabeza. moción, teño aquí a Pero moción. onde está? Sí, Onde mira, está a mira. acta? Sometido ao asunto de votación, o Partido Socialista e o BNG votaron en contra. A aprobación definitiva, eso foi do plan de dotacións que tamén Pero, votaron. que moción é esa? No, Lea a vostede moción, o mira, rematando, moción Lea do vostede- grupo vostede municipal. está Sí, equivocado. ya vou a leer, mira que Está equivocados tú. mentindo, e está mentindo sobre unha acta feita sí, para vou o a funcionario mentir, público. mire, moción do Grupo Municipal Popular en relación ao proxecto de acondicionamento da carretera do tramo Mosteiro-Arcos. E se queren os veciños, eu lle mandarei para que sepan que non nos engane, que son uns mentireiros, que o único que fan ir en contra dos proxectos de MEIS. Jamás Gracias, señor propuxeron Pérez. algo. Gracias, E lles señor vou Pérez. ao largo deste debate, lle direi máis, Señor a ver Pérez. se algún dos que están aquí propuxeron algo para favorecer Oye, os a currículos? convivencia dos veciños. Señor. O currículo vou pedir a vostede que Señor seguramente Pérez, non rematou ten xa o seu posibilidade de tempo, traballar, hai polo que moito, vexo non. tocalle a candidata do PSDG, voulle preguntar unha pregunta concreta, Sí. cal é o proxecto que ten o PSDG para ese polígono de MEIS, que se pode facer nese polígono de MEIS? Pois dificilmente o polígono de MEIS, pola xestión do Partido Popular, vai a ser moi difícil sacar adiante. Por qué? Porque temos un polígono industrial ao lado, pegado en barro, totalmente urbanizado, coas parcelas totalmente segregadas e á venta. Mentres todo ese polígono non se ocupe, vai a ser moi difícil sacar adiante un polígono que, como dicía o representante do BNG, pois hai árboles, é o único que hai en ese polígono industrial. Nós consideramos pois, que hai que potenciar o parque empresarial de Vilanoviña, porque é o único que temos, o único terreno empresarial que temos neste momento que pode atraer postos de traballo ao Concello de Meis. Pero quería continuar co que decía o alcalde de Meis en relación ca carretera de Arcos, e me chama moita atención que vostede se preocupe tanto por esa carretera, que ahora vou a ela, e que vostede non se preocupe porque os veciños e as veciñas, cando teñen que cruzar a autovía, teñan que pasar por un sitio totalmente peligroso. Tamén me preocupo, sí. Non lle vin a vostede, non lle vin a vostede, non hai un sitio para pasar un carrito dun bebé, para pasar unha persona maior con un e por que vostede non fixo nada e por que vostede non fixo nada en tantos anos en relación con ese tema? Cando nós o levamos xa a pleno e varias veces o comunicamos. Pero houve agora que a carretera de Arcos. Vostedes non levan a pleno nada, favorable para os veciños nada. Mire, no bloque, creo que estamos no bloque de emprego de... Sí. Mire, acabamos de levar agora unha moción fai uns días no último pleno, que se insistaba a vostedes a que se pintara o centro médico de Paradela e se arranxara os problemas de humidade, porque vostede non sabía que ali, a xente que vamos ao centro médico, temos que ir a poñernos unha vacuna cheirando a humidade e a suciedade todos os días. Pero vou á carretera de Arcos. Mire, a carretera de Arcos non se fixo, non se pude levar a cabo, porque, como dice esa nota de prensa que vostede acaba de ler, o proxecto era totalmente inviable. Por que? Porque vostede, co seu amigo Louzán, sacaron a última hora, saltaron a partida presupuestaria para esa carretera, cando non había nin os permisos preceptivos, nin estaban os terrenos a disposición da Deputación para poder executar as obras. E todas estas cuestións levaron... Entonces vostede, porque non levou o tema á vía judicial? Porque vostede non denunciou a quen lle acusou de non ter os terrenos a disposición? Vostede saleu na prensa e nos medios dicindo que iba a denunciar a Diputación ou a unha persona de Diputación por dicir que non estaban os terrenos a disposición. Non o fixo. Por que? Porque co señor Vázquez, insisto en que estamos no bloque de Economía e Emprego por se queren achegar as propostas nesas materias e agora o momento, non despois no seguinte bloque. Sí. Nos, o que estábamos dicindo, polos sectores productivos dese turismo,
Apoiar os sectores productivos relacionados co agro, desde os cultivos ecolóxicos, os produtos de flor, etc., colaborando con eles en todo o que necesiten. É moi importante rematar a concentración parcelaria para que esta xente teña capacidade de ter terrenos, etc., etc. Xa dicen que é algo bastante complexo. Apoiar ao sector vitivinícola pola especial importancia na economía do noso concello. Estamos con a GIBEI e con bastantes asociaciones intentando ver cal é a mellor maneira e apoiar aos sectores dos servizos do noso concello. Esta formación das rutas tendría unha parte bastante importante, que é lograr levar a toda a veciñanza polas hostelerías e por todos o que esos servizos de MEIS. Desta maneira, os grandes beneficiados serían as casas rurais, que vamos a ter unha reunión con elas, e tamén todos os que son o comercio de MEIS. Coñecendo eso, temos un concello tan bonito e con unhas rutas preparadas que hai que ampliar para ser capaces de levar e facer deste turismo un sector absolutamente productivo. En este todo que va a ser esta parte, da economía, nosotros temos moi claro que MEIS ten que tender a ser un concello absolutamente verde. O polígono industrial desapareceu. Non é que se poda facer algo, é que é imposible, absolutamente imposible, facer nada nesas parcelas. Facer nada, por exemplo, presentar as facturas sería unha boa razón do que fixeches, porque nos coñecemos ni sequera facturas. E xa que decimos... Que está vostede con facturas? Sí, sí. O Concello de MEIS presentou un proxecto, por certo, incumplindo a plan... Parecelle mal? Non quero ver as facturas, sí, me parece mal porque é inviable. Donde vas a sacar unha multinacional que te paga unha gardería e 4 millóns de euros donde hai eucalipto, José Luis? Vaya rematando. Sí, o BNG xa non ten nada máis que decir neste punto porque imos a deixar moi claro o seguinte punto. Vostede de novo non, pero votaron a favor da carretera de Arcos? Non. Aquí están os actas. Votaron a favor da carretera de Arcos? Non. Teño ata aquí. Sabe como me di vostede? Mire, ata aquí en contra de todos. Non se podía realizar en esas condiciones. Señor Pérez, señor Vázquez, un momentiño. Señor Pérez, un momentiño. Votaron contra. Eu propuxen seguir a conducción. Señor Pérez e señor Vázquez, por favor, atendan un momento. Señor Pérez, había salido a contratación. Que lles quero comentar unha cousiña. Agarde un momentiño que lles quero comentar unha cousiña porque agora vostede me comentaba unha dúbida sobre os contidos. Agora mesmo estamos no bloque 2, economía, emprego, sectores productivos e turismo. As cuestións de servizos públicos e infraestructuras xa entendemos que quedou resolto no primeiro bloque, si que é certo que se queren facer algún tipo de comentario sobre eses asuntos, como é o momento, se así vostede o considera, pode aproveitar ese tempo para falar deses temas, senón, eu convido a que continuemos co guión previsto, falando de economía, emprego e dos sectores productivos. Eu se quere, aproveito para trasladarlle unha cuestión sobre a saúde económica do Concello, que antes no primeiro bloque xa había algunha que outra referencia, entón quixera preguntarlle en primeiro lugar ao candidato popular como está actualmente o Concello. Falar de economía de MEIS nos términos que había feito o candidato do BNG é lamentable, non ter un desconocimiento total do que é o Concello de MEIS e a súa economía. O Concello de MEIS neste momento é o Concello mellor ou máis saneado da nosa comarca e o que menos débeda ten. Fíxose unha gestión extraordinaria en aforro en todo aquilo que ao final foi a repercutir positivamente nas arcas do Concellos. E ademais o fixemos, por moito que eles digan e falen, coas tasas máis baixas de todos os servicios, porque o IBI de MEIS, o IBI non é que sea o máis baixo da comarca, é o máis baixo da provincia e o máis baixo de toda España. Vostedes non queren reconocer o elemental, e iso é a xestión económica do Concello. E nós fixemos unha xestión económica do Concello en contra do que opinaban tanto o Partido Socialista como o BNG, que o deixaremos moi claro aquí. Eles, cando xa prácticamente tiñamos superávit e estaban contando aos veciños, como ben dicía, fíjese que desconocimiento, que o Concello esteba intervido, teño aquí os recortes de prensa de todo, donde decía a señora Marte Giraldez, sí, yo vou enseñar, donde decía a señora Marte Giraldez, hombre, isto é moi agradable, que tiñamos unha deuda de casi 900.000 euros, e resulta que logo salía que o Concello estaba invertindo o superávit e o remanente do ano 2017, e que logo tiñamos unhas inversións reales ao ano seguinte de casi 200.000 euros, e iso
é a realidade que está aquí por escrito e que está ademais recollido nas actas do Concello. Cando, desde a oposición, eso se negaba. Se lle dixo aos veciños desde fai moito tempo que a situación económica do Concello de Meis era caótica, que o Concello estaba arruinado, que estaba empeñado, cando era totalmente mentira. Todo era mentira, en contra. Os datos nos din agora que somos o mellor Concello, que non temos deuda, que temos deuda cero, e a señora Giraldez empeñábase en dicir aos veciños que estábamos intervenidos, como vostede, porque, efectivamente, cando alguén di que estaban intervenidos, eu dudo, porque o mellor non saben o que quere dicir estar intervidos, non, porque vostede o dixo, e non sabe o Concello de Meis non estuve intervido nunca. Deuda cero, impostos máis baixos da provincia e de España, e as tasas das que máis baixas tamén. Grazas, señor. É o que hai, amigo, é o que hai, señor candidato, é o que hai, aunque lles doia, vostedes o único que traen del mundo mundial, como el polígono del Parque Voulle preguntar tamén a candidata do Partido actuacións. Socialista, xa rematou o seu tempo, voulle preguntar a candidata do Partido Socialista pola situación económica do Concello, pero tamén introduzo xa outra cuestión, o tema dos impostos, segundo o seu criterio, segundo a súa formación, que habría que facer con eles no caso de Meis, subilos, baixalos ou pola contra mantelos tal e como está. Pregúntolle por esas dúas cuestións. A primeira cuestión, a situación do Concello de Meis chegou a ser moi preocupante, por eso nos tuvemos que someter a un plan de axuste. E non se ría vostede porque foi así, o aprobaron vostedes cos seus votos a favor. E por qué? Que é un plan de axuste para que a xente o entenda? O plan de axuste, cando un Concello ten que ir a ese plan de axuste, é porque a situación da deuda é tan grande que é imposible pagala. Logo, hai que seguir uns criterios que manda o Ministerio para ir amortizando a deuda. Certo é que se fixo, porque, como decíamos, agora fai un momento, hai que dar cada 3 meses contas ao Ministerio, dígame vostede se é mentira, de que se está levando a cabo de forma correcta o plan de axuste. Por iso chegamos a unha situación de sanear o Concello. Non, cando dixen que estábamos intervidos era certo, porque cando o Concello... Sí, porque ao estar sometido a un plan de axuste non se pode invertir en outras cuestións, hai que dedicar gran parte dos orzamentos a amortizar a deuda, que foi o que fixemos, e se saneou a situación do Concello a costa dos veciños e das veciñas. Se saneou a costa de non invertir, a costa de non facer obras, a costa de non facer melloras, a costa de non facer políticas para a xente. Eso, quen chegou a sanear o Concello fomos os veciños e as veciñas, precisamente por eso, porque levamos 8 anos soportando unha situación de intervención no Concello, e porque o Concello inverteu en amortizar deuda, non en inversións de futuro, que é o que nos traemos aquí. En relación cos impostos, certo é que nos levamos no noso programa electoral o tema de bonificación de impostos para atraer empresas a Meis, que é o fundamental, e quero continuar co programa de Economía, Industria e Emprego, que no apartado no que estamos, para expoñer algunha das nosas propostas. Para nós é fundamental a posta en valor forestal do noso Concello, estamos ante un Concello rural e por eso levamos no programa promover a creación dunha empresa de servizos para a limpeza de masas forestais. Creemos que é unha forma de xerar emprego e unha forma de xerar riqueza para o noso Concello. É fundamental tamén o obradoiro de emprego para que a xente que non estudia poida aprender un oficio, e é fundamental o turismo de natureza, que é a base do noso Concello. Por eso consideramos que é fundamental invertir en mellorar a ruta de senderismo que temos no Concello. Imos co BNG tamén lle traslado esa mesma pregunta sobre a cuestión dos impostos, que quere facer o BNG con eles, en Meis? Por suposto. En cuestión dos impostos, o BNG ten moi claro que hai que ser unos impostos tal como marca a Constitución, ¿no? Que tens que ser cada vez máis graduais. Iso non é un tema que os recoñecemos aí, non é un tema que en Meis aí temos que estar de acordo que cada vez que presentamos unha baixada de imposto e foi posible, o Concello a levou abaixo, pero quero voltar outra vez a da intervención. Es que é falso, es que un plan de asuste é ter un Concello intervido, es que o descoñecemento do que é un plan de asuste. O BNG votou en contra deste plan de asuste porque sabíamos o que significaba un plan de asuste. O plan de asuste significa que nos quedamos en servizos básicos. Para coller un papel, nos quedamos en servicios básicos. Para coller un papel e calquer cousa, un señor de Madrid ten que decirte co dedo. Si podes comprar un bolígrafo. A partir de aí, temos un remanente. Vostede ten un problema moi gordo. Non, eu teño unha cultura e unos estudios que vostede non ten e por eso ten ese descoñecemento. Seguimos. Si quere explico un pouco que ten cultura, Señor Pérez, si quero lle explico un pouco que cultura que é o que lle falta a vostede. Vostede habrá estudiado moito, pero de cultura cero. Date conta que eu non podo falar aquí. Me dixo, efectivamente, por iso mesmo estou dicindo, por ambas partes deixemos esas cuestións. Para que lle sirve? Deixemos esas cuestións de cultura e educación. Para que lle sirve? Toca falar a min. Sí, quedalle un minuto. Para nunca intervín. Quedalle un minuto. Chega un momento que vou a facer yo mesmo. Quedalle menos dun minuto xa. Curiosamente, decimos que non. Este finiquito da débeda financiera
que é o que temos, foi no pleno do mes de xullo de 2018. Mira o que sale en Pontevedra Viva, o 31 do 7 e en Diario de Aroso o 1 de 8. Collemos dous periódicos para que a xente vexa que é o mesmo. Según han señalado desde el gobierno local, a lo largo de este mandato, el alcalde José Luis Pérez ha centrado todos sus esfuerzos en sanear las cuentas de la administración local y en la creación de empleo, como es el caso del futuro parque acuático que está previsto se instala en el municipio. En outras palabras, o candidato del PP recoñece que en 4 anos non fixo nada. A débeda foi porque estaba intervidos e o parque acuático non existe. Que fixeches en 4 anos, entón? Son palabras túas. Voucho explicar ahora. Pero para que quede moi claro da xestión económica, mira, porque sodes os dous exactamente iguales, pensades da mesma maneira, non sabedes o que é unha intervención. Cando un concello está intervido, efectivamente non pode facer nada, pero un plan de axuste que vostede estudiou, pero me parece a que min que de outras cousas non moi pouquiño sabe. Un plan de axuste quere dicirse que o concello para pagarlle a todas as deudas que tiña cos proveedores, pide un crédito a un banco, e entonces a débeda, en lugar de ser cos acreedores, é co banco, e a partir de aí non hai outra cousa, e polo tanto nós fixemos o que tiñamos que facer, a xente cobrou e seguimos traballando da mesma maneira. Mire, eu vou a dicir a opinión de todos vostedes sobre a economía do Concello de Meis. El PSOE ve mala gestión en el aumento de la deuda a proveedores, aún con el plan de ajuste, en casi 900.000 euros. O que di a prensa, é verdade para vostedes, son os seus números. De que data é eso? Diga vostede as datas. Do 16, de finales do 16, casi no 17. No 17, Meis se convierte en el primer concello con presupuesto para 2018, crece medio millón hasta el 2,8, crece medio millón hasta el 2,8. Vostedes estas cousas non lle interesa porque son negativos, e para qué? Vostedes sempre están pensando en como meter o ollo no dedo. Meis amortiza la deuda y financia nuevos proyectos con cargo al superávit de 2017. Ahora causalle risa, ¿eh? Meis aprueba un presupuesto de 2,9 millones para 2019 con 180.000 euros de inversiones. Esto é o que doi, porque isto ven a demostrar que durante estes 4 anos non fixeron máis que decir mentiras, contar mentiras aos veciños, e deso non se pode vivir. Jamais dixeron nada positivo, porque ninguén dos que estades aquí presentastes nunca unha moción para beneficiar nin o Concello nin a vosa parroquia, e iso é lamentable. O peor que temos no Concello de Meis é a oposición. Pausa para a publicidade e de contado continuamos neste intenso debate de Meis. Pois xa estamos de volta neste contrastes dedicado ao Concello de Meis nesta noite, por certo, de Venres Santo, nunha localidade tamén no que estes días tamén se viven con especial devoción. Nesta reta final do programa imos falar de políticas sociais, de demografía e tamén de atención ao rural, un asunto que, dadas as características do Concello de Meis e coa poboación tan dispersa en moitos puntos da localidade, seguro que interesa a moitos dos espectadores que esta noite nos están a seguir a través da pantalla de Canal Rías Baixas dende as súas casas. Nesta parte final do programa arranca sobre estes temas o candidato do Bloque Nacionalista Galego, cando queira. Moitas grazas. En canto a políticas sociais, o BNG ten unos puntos moi claros. O primeiro sería incluir o Concello programa Santar na Casa. Non é que estemos moi de acordo, pero creemos que, independentemente de a cor política, nos debemos a todos os veciños. E o feito de poder que as persoas con máis dificultades, maiores, podan ter un plato quente na casa é un programa da Xunta ao que, mentre non hai algo mellor, nos anexionaríamos. O segundo punto de políticas sociales é un envellecemento activo nas parroquias. Isto va xunto con unha proposta que temos, que é unha biblioteca móvil, esta sería a parte cultural, levar unha persona como mínimo unha vez por semana por todas as parroquias, de maneira que pudera facer cousas coas persoas maiores, tanto culturais como físicas. É bastante importante, programas que os propios miembros xa saben o que van a facer. O tercer punto de unha política social é facer todo o posible por recuperar o centro de día. Era algo que xa teñamos asignado no 2008, coa excusa da crise nos quedamos sin centro de día. Feijóo levaba no ano 2009 unha proposta que todos os concellos de máis de 1.500 persoas tendrían un centro de día. Pois bueno, estamos en centro de día e agora mesmo a Casa do Escudero está convertido en unha casa para xogar as cartas ás persoas maiores de 55 anos.
E dentro destas políticas sociais tamén sería importante unha loita que non é cousa do Concello, pero é pola ambulancia medicalizada. Non pode ser que os veciños de Meis teñan máis capacidade, máis posibilidade de morrer por un accidente súbito que noutras comarcas, polo feito de que 115.000 personas que somos a zona do Salnés non dispomos de unha ambulancia medicalizada. Unha ambulancia que o PP outro día no Parlamento votou en contra, cando están gastando 500.000 euros en publicidade de hospitales. Que se sepa que son 600.000 euros o que costa a ambulancia medicalizada cos 3 médicos, os 3 enfermeiras e os 6 conductores. Grazas, señor Vázquez. Escoitamos agora o señor Pérez sobre todos estes asuntos, as políticas sociais tamén no Concello de Meis. As políticas sociais da Meis eu creo que as levamos máis ou menos de acordo co tipo de concello que semos. Temos un centro para os maiores, axuda no fogar, talleres de memoria, ludotecas, gardería, apoio ás asociacións, escola de música, campo de fútbol. Quero deixar moi claro que temos un centro para que todas as persoas maiores poidan acudir a él con uns profesionales adecuados para que poidan facer todo tipo de actividades de costo cero. Eso que quede moi claro, porque eso seguramente non lle interesará a oposición. E ademais tamén temos un saneamento importante en todo o Concello, temos depuradoras, teidas de agua, recollida de lixo, punto limpio, aceites e pilas. Eu creo que temos un programa bastante importante xa desarrollado dentro do noso Concello. Quero facer un hincapé precisamente no tema do saneamento, porque fixemos moitísimos kilómetros de saneamento, temos que facer moito máis, tendo en conta ademais que o Concello de Meis é o Concello máis grande de toda a comarca, porque facemos 2 meaños e 4 ribadumias, calquer servicio que poidamos levar a cabo é moi costoso, pero dende logo o Concello de Meis en este tipo de dotacións, de servicios, creo que estamos bastantemente ben, e repito, fixemos unha cantidad importante de kilómetros de saneamento en todo o Concello. Creo que os veciños máis ou menos están contentos con esta labor que levamos facendo en beneficio de todos eles. Moi ben, sobraronlle 40 segundos, despois dareillos de volta. Agora escoitamos a candidata do PSDG sobre estas cuestións das políticas sociais. Cales son as súas propostas? Sí, pois nos queremos ir un pouco máis alá. Meis precisa dun centro de saúde do século XXI. E por esas cuestións fomos tamén outro día a visitar o técnico municipal cando o alcalde se poñía tan nervioso. O centro de saúde que temos en Meis se queda pequeno e se queda obsoleto. Decía antes, na miña primeira intervención, que non hai ni un local habilitado para que as mulleres poidan levar a cabo as súas clases preparto. Eu mesma o sufrín fai un par de anos. Por iso nos propoñemos e levamos no noso programa, ainda que sabemos que é un proxecto moi ambicioso, a construcción dun novo centro de saúde. E, ademais, levamos a proposta da ubicación. E a ubicación é a parcela da Xunta de Galicia que hai onde a rotonda na Pedra, onde o nudo, e é unha parcela que cumple as características necesarias para poder construir un centro de saúde. Pero non só un centro de saúde, sino tamén un centro de día. É a forma máis barata de facelo, se pode facer un plan especial de equipamentos, o técnico municipal así nos o informou, e a nosa proposta, que sabemos que non é unha proposta que se pode facer dun ano para outro, que é complicado, pero consideramos que temos que ser ambiciosos, porque o noso centro de saúde se nos queda pequeno e se nos queda obsoleto. E o centro de día nun concello como Meis, cunha población envellecida e dispersa, consideramos que é fundamental. Non só vale ter un centro social, que está moi ben e non o criticamos, para que a xente maior acuda durante o día, pero temos que axudarlle a xente que ten maiores e dependentes a conciliar, a que poidan ir a traballar e ter un centro de día onde deixar os seus maiores. No noso programa tamén levamos incrementar a partida de un 30% a partida de servicios sociais, de cohesión social. Por qué? Porque hai moitas familias que deciden cuidar os seus maiores na casa, as persoas dependentes, e tamén consideramos, e levamos no noso programa, que hai que establecer un sistema de préstamo de camas e de grúas para as persoas con problemas de mobilidade. Como decía, hai moita xente que necesita traballar, levar os seus maiores ao centro de día, pero outra moita quere cuidalos na casa. Lle temos que axudar. Agora que temos un concello xa saneado, sí que podemos invertir en este tipo de políticas sociais. Son as políticas que necesita a xente. E, finalmente, queremos que hai que apostar pola educación en valores. O concello se ten que implicar nun momento no que nos atopamos na promoción da igualdade, da prevención do machismo, mediante cursos que se poden impartir aos escolares e aos seus pais. Comentaba xa a candidata socialista a cuestión da poboación dispersa en moitos puntos da localidade, tamén comentaba o candidato popular a gran extensión que ten o Concello de Meis. Como propón o BNG dar a igualdade de servizos a todos os veciños das distintas parroquias da localidade? Nós, para o que van a ser os servizos, o que temos que facer é un intento de descentralización. É moi común ter casi todo centralizado no Mosteiro.
Ben, hai que intentar ir sacando estes puntos. Non podemos enganar e decir que podemos facer todo nas parroquias. O que sí que podemos facer, e para nós é a clave, é a creación dun microbús. Xa dixen que iba a voltar con isto porque para nós é a clave. Os concellos de aledaños xa empezan a tener microbús ou buses. Se nós logramos que as persoas de todas as parroquias podan conectarse con centro do Mosteiro, podan conectarse as parroquias entre sí, cos centros médicos e cos resto de transportes para moverse pola comarca, incluso chegar a Pontevedra ou a Vilagarcía e Cambados, é a mellor maneira de elevar estes servizos. En canto ao resto de servizos, como esa alcantarillado, creo que xa o dixen ben claro. Hai que facer un estudo moi serio da rede de saneamento de Meis porque está nun estado catastrófico. Pois tamén sobre un minuto, despois devolverei. Chámame a atención de que a candidata do Partido Socialista haya proposto utilizar ese espacio que temos que pertenece á Xunta, cerca da rotonda da Pedra, porque, curiosamente, eso foi o que foi a preguntar. O Concello non foi a preguntarlle a viabilidade desa parcela, sino o que iba era a ver se había algunha posibilidad de poñer algún atranco ao parque acuático. Déixeme continuar. Sí, porque estuve eu ali. Sí, entrou varias veces en chamar á porta cando estábamos consultando co técnico municipal, porque vostede se pon moi nervioso, porque intentemos consultar e é o noso deber e a nosa obriga como concelleiros e concelleiras. Para nada me poño nervioso. Entón, tranquilícese vostede. Estuvemos 2 horas porque falamos de varios temas de futuro para Meis. Porque creo que a partir do día 26 de maio vou a gobernar este concello, vamos a gobernar este concello e me teño que interesar pola súa situación. Hasta aí chegaríamos. Ainda que vostede se poña nervioso. Ainda que vostede se poña moi nervioso. Imposible, porque os veciños xa non están escoitando e non pode gobernar alguén no concello de Meis que non ten idea do concello, non coñece o concello. Non sei cales son as súas ideas, eu vou explicar, despois explíqueme vostede. Mire, as propostas nosas non as podo decir porque dixo ya vostede, claro, porque xa se están copiando, porque dixo, claro, hombre, no proxecto meu, dixolle, claro, o problema ten vostede, que non teñen ideas e as copian, acercouse ao Concello a preguntar polo problema importante, que é o que yo explico agora, ao parque acuático, señaloulle o técnico municipal que o alcalde tiña pensado facerse coa parcela esa para facer un proxecto de dotacións para unha cantidad, e iso xa o están aplicando agora eles. Non teñen ideas e a rouban. Non se poña nerviosa que é así, que non é así, que eu estuve ali e o puiden comprobar. Querían preguntar, así foi como me contou el. Está mentindo, non lle podo permitir que minta. E é curioso, ademais, que me falen do mal que está o saneamento. Lóxicamente, o saneamento, como ben dixen no meu concello, pois ten unha cantidade importante, pero que vostede non teñen idea de onde, como, non sabe canto saneamento no seu concello. Eu lle pregunto ahora a candidata que presenta, pero como vai a gobernar se non conoce o concello de Meis, non ten idea das necesidades? Se eu lle dixera que saneamento hai no seu concello e na súa parroquia, non me sabría decir. Vostede nunca pediu nada para San Martiño. Vostede nunca me pediu nada. Por exemplo, lle podo decir que había invertidos, vou explicar, que había invertidos en Meis metros de saneamento que estaban sin utilizar, que agora se van a utilizar para darlle servicios ao parque acuático, que había cartos enterrados no chan, o que vostedes non lle daban servizo. Eso que lle deixeme contar a vostede. Eso é verdade ou mentira? Eso é verdade ou mentira? Mira como non lle gusta, que lle saquen os colores. Cantos kilómetros de saneamento ten a súa parroquia? Non ten idea. Deixeme continuar. Eu sei os lugares da miña parroquia que hai saneamento. Por suposto que non vou con un metro medido. Non se trata dunha pregunta que busca resposta. O que non sabe vostede é que ten saneamento enterrado no que se invertiron cartos e está sin utilizar. Vostede sí que porque non se preocupan de nada, solamente ahora nas eleccións. Ahora nas eleccións veñen con todas as reclamacións. Que proxecto? Dígame, que aparte de toda esa parafernalia que salen aquí para contarlle aos veciños, oye, que parafernalia, invertir en sanidade, en servicios sociais, pero todo eso facémolo todos, pero dígame algo, durante estes 4 anos, que me dicía vostedes, o alcalde non fixo nada, nós estamos aí para dicir as inversións que fixemos, as obras todas que levamos a cabo, ahora estamos coa plaza, e resulta que, fíjase o que fan, ahora poñen un cartel moi grande,
da Diputación dicindo ou facéndolle ver aos veciños que as obras que fan, que as fai a Diputación, cando as obras as fai o Concello de Meis. O Concello de Meis co diñeiro que lle corresponde. Pola Diputación, polo plan Concellos da Diputación. Pero me corresponde, non as fai a Diputación, como fan vostedes, hasta iso chegan. Entonces eu lle diría a vostede que me diga que moción presentou vostede no Concello para facer algunha obra importante, non só no Concello, sino na súa parroquia. Cero propostas viables, propostas de obras para o Concello ou para a súa parroquia, cero, pero que me veñen a dicir ahora aquí? Son unha vergonza, home. Voulle preguntar tamén pola cuestión da atención ao rural, o que dicía antes, é un concello moi extenso, con moitas núcleos rurais moi dispersos. Pregúntolle que propostas ten a súa formación, a mesma pregunta que lle formulaba aos seus compañeiros, que propostas ten a súa formación para dar esa atención a eses veciños que viven nas partes, digamos, menos céntricas do concello de Meis. Sí, o vou a facer inmediatamente, pero lle quero contestar a última alusión que acaba de facer o candidato do PP. Mire, lle acabo de dicir, fai un mes aprobamos unha moción do Partido Socialista que lle insistaba a vostedes a mellorar o centro de saúde de Paradela. A principios, fai 2 ou 3 meses, levamos unha moción para o arranxo dos lavadoiros de Fontes, vostedes votaron en contra. Non lles quedou máis remedio que votar, non lle quedou máis remedio que votar. Eso é verdade, e está en actas, e as actas están aquí. Non como as que di vostede do parque acuático. Eso é o problema que teñen os políticos que non teñen categoría. Mentir, porque queren vivir da mentira. É mentira que vostedes votaron en contra da moción dos Fontes e lavadoiros. É mentira. Nós nunca votamos en contra de nada que sea en contra, e están as actas dos plegos. E tiveron que votar a favor de arranxar o centro médico de Paradela, porque xa era obvio e xa era vergonzoso. Pero vostedes nos veñen a pedir cousas que non se sabemos. Imos coa atención ao rural, que non se sabemos. Que é o tema que nos interesa. Para o rural, evidentemente, Meis é un concello moi grande e un concello que está con poblacións dispersas. Que se nos ocurre a nós para elevar o rural? Mellora dos viais, o saneamento que é necesario, como decía, acabamos de descubrir que en Meis había metros e metros de saneamento soterrado que estaba sin utilizar. Hai lugares como, por exemplo, Luxío, na parroquia de San Salvador de Meis, que estaba sin saneamento, pese que por o lado pasan uns tubos que costaron miles de euros, millóns de euros, diríamos nós, e que agora se van a utilizar, curiosamente, para darlle servizo ao bombeo do parque acuático, pero, sin embargo, os veciños non están conectados. Para nós é fundamental continuar avanzando no saneamento do rural. É fundamental tamén levar a cultura ao rural, creando espacios de encontro, porque temos locales sociales en casi todas as parroquias, e, sin embargo, os temas culturales sempre son no centro do mosteiro, e moita xente non se pode desplazar. Nós propoñemos que se faga unha axenda cultural para que podan disfrutar maiores e nenos que se leve a todas as parroquias. É fundamental tamén para nós o servizo de desplazamento. A Diputación, con cartos da Diputación, se compraron en esta legislatura unha furgoneta de 9 plazas que se pode utilizar para que os maiores, para trasladaros ao centro do mosteiro, para facer as súas xestións, para comprar, para ir ao banco. É fundamental, como dicía, a mellora dos viais, porque sigue certo que se están facendo obras agora nos viais municipais, todos eles, por certo, con cartos do Parque Concello da Diputación, porque Meis non pudo invertir porque estaba hasta agora. Eso é verdade, que lle corresponde polo plan Concello. Pois entonces non diga que da Diputación. Por certo, máis que con esa Diputación enemiga que vostede dice, Meis recibeu máis de 3.500.000 euros, 744 euros por habitante. Fíjase vostede, se fixen os deberes. 744 euros por habitante recibeu Meis, cando antes co Luzán, co seu amigo Luzán non o recibía. Mire, vostede dixo, e deixou claro, está recollido, de que vostede dixo que mentre cando eu fui diputado, a inversión máis grande que se había feito en todos os concellos había sido a de Meis. E que por eso vostede, e que por os fondos de libre disposición de Louzán, o que vostede lle gustaba, señor Pérez e señora Giraldez, rematou o seu tempo e a quenda do BNG, e por seguir avanzando en temas, logo ten vostede tempo aínda. Quería introducir outros 2 temas para seguir avanzando, porque o tempo corre, levamos xa 16 minutos desta parte. Queríalles introducir a cuestión da transparencia e tamén a cuestión da participación veciñal, a participación dos veciños e das veciñas na vida política da localidade. Preguntarlle polas propostas que ten a súa formación nesta materia. Xa fixemos a proposta, que é a reunión mensual con todos os veciños, además con un calendario, de manera que todos os meses pasaremos por ali, además por todas as parroquias. E o que máis me interesa a mí agora mesmo é chegar á regeneración democrática. A regeneración democrática é moi simple, é cumplir a lei. A regeneración democrática é cumplir a lei. O Reglamento de Organización, Funcionamiento e Réxime Xurídico das Entidades Locales, o ROF, no seu artigo 14, di que se nos ten que entregar a todos os concelleiros, a todos os partidos políticos, en 5 días a documentación. Pois mire, e estos son datos
O datos, é que estos son papeles. Rexistro xeral da Valedora do Pobo. O 23 de 5 do 2018, a MEI se lle abriu unha investigación sumaria por non entregarnos os papeles. Aquí tes o papel, José Luis. Investigación aberta, evidentemente o día seguinte temos. Pero non remata aí a cosa. O día 1 de abril pedimos unos papeles que nos son entregados, o 1 de abril, como pon no papel, con rexistro de entrada da Alcaldía de Meis, que nos son entregados o día 15. Pois ben, a nosa sorpresa, e aquí vamos a unificar todo o parque acuático, era que estes papeles pedíamos, o alcalde leva dicindo, desde o 11 de febreiro, que polas alegaciones presentadas necesita un papel da Xunta para dar a licencia do parque acuático. Así o día hasta o 21 de marzo, tanto en O Faro de Vigo, a entrevistas en Radio Pontevedra, en Hoy por Hoy, en todos os periódicos. Pois ben, o alcalde presentou este papel o 25 de marzo. Presentou o papel o 25 de marzo. Como vamos a dar unha licencia, como te va a dar unha resposta Xunta se nunca presentaches o papel? O 25 de marzo. Temos aquí o papel que está clarísimo da Xunta de Galicia, Consellería de Medio Ambiente, o 25 de marzo. E que di? Que di? Que o 25 de marzo recibes... Sí, que o 25 de marzo recibes... Pero espera, que isto non é o máis grave. Agora sí que non te pongas... Agora sí que deixa falar. Mira, presentas para que te den... Presentas para que te den... Sí. Mira, pero esto es oficial, está firmado por una persona que se llama José Luis Pérez Esteves. Presentaches o escrito 25 de marzo. Recolliches currículum, José Luis. Recolliches currículum. Séntate, non te preocupes, non te poñes nervioso. Séntate, ponte tranquilo. O 25 de marzo. Ponte tranquilo. ¿Cómo te vas a respostar a Xunta si no fixeches a pregunta? ¿Cómo te vas a respostar si no fixeches a pregunta? Pero ti de que vas, home, acabas de chegar e te crees que por gritar 25 de marzo papeles. Vamos a deixar isto moi claro. Aí hai persoas que por seu comportamento, por a forma de ser, por a forma de actuar, por a forma de decir mentiras e por a forma de denigrar a política, vou a prestarlle moi pouca atención porque todo o que dis é enfangar o debate e non quero enfangar o debate. Sí, todo eso é mentira, pero se non sabes o que di papel. Ai, fai favor, mira, vámoslo a deixar, non quero discutir con alguén. 25 de marzo. Moi ben. Pero ti non sabes que tipo de papel, nin o que eres, ti non tes idea do que estás a dicir aí, por desgracia non tes idea. Vas a pedir un papel... 25 de marzo non podían darte resposta. Porque non existe o parque acuático, José Luis. E en mi turno te voy a rematar con esto. Por Dios, este señor me está interrumpindo continuamente, me está dicindo que non se pode falar contigo porque non entendes nin os papeles, nin sabes do que vai, e a única idea que ten este señor que se presenta aquí é para incordiarme, para que eu teña un debate con él e me esqueza do esencial. E, polo tanto, vou te obviar e vou a falar con quen teño que falar, porque ti, desde logo, aparte de non ter idea, ves aquí a incordiar, a facer cos papeles así, e eu non vou entrar no teu xogo, porque son alcalde e, desde logo, sei moi ben cales son as túas tácticas. Deixas para outros, cando chegues ao Concello, sei que chegas, que xa vai a resultar moi difícil. Vou a intentar falar que o que non queren é que debata con Marta, así me desvían a situación a cela, e encantado. Mira, a mí estuverche falando conmigo. Vamos a ver, por favor, oye, que intervetes aí. Si xa che daremos espacio, me tranquilices. Eu falo o mesmo que ti, falo como tú. Mira, é unha incongruencia total que dicir que non fixemos nada e logo falar que temos 2 millóns de euros enterrados en saneamento, pero que non están funcionando. Todo iso é mentira. Todo o financiamento que nos temos están funcionando, pero como ela non ten idea, nin ela, nin el, do que son os saneamentos, do que son as obras, solamente está no Concello para criticar. Logo, se lle preguntamos calquer cousa, é que non teñen idea. 2 millóns de euros en saneamento, eso é mentira, jamás. O xa pudiéramos nós, por un lado, di que non facemos inversións, e por outro di que invertimos 2 millóns de euros. Vostedes ven cousa semejante? É que se pode entender algún tipo de política desta xeita? É que podemos ter uns concelleiros que non se entenen absolutamente de nada do que facemos en Meis? Se vostede non sabe o que necesita nin a súa parroquia, nin ela tampouco sabe o que necesita a súa parroquia, menos van a saber o que necesita o Concello, porque non teñen interés ningún. O seu propio interés é este, chegar aquí, contar mentiras nas redes sociales, aproveitarse das propostas e dos proxectos dos demais porque non teñen idea. E cal cousa que digan aquí
como fixeron xa en outras obras. Fijaros vostedes que cando se inaugura ou se chega ao Parque Empresarial de Barromeis, pois parece como se fixera o PSOE. Cando se inaugura a autovía do Salnés, parece como se fixera o PSOE. E agora están facendo todo o posible para retrasar o parque, porque supostamente tamén lle gustaría inauguralo a candidato ao socialismo. Ten gracia isto, ten gracia. Señora Giraldez, voulle trasladar de novo a pregunta que lle formulaba anteriormente aos outros candidatos en políticas de transparencia, tamén de participación cidadá. Cales son as propostas do Partido Socialista? Grazas. Este é o primer punto do noso programa. Nos queremos poñer en marcha o portal de transparencia na páxina do Concello de Meis. Mire, a principio de legislatura, os concelleiros e concelleiras da oposición, supoñemos que tamén os do goberno, tuvemos que firmar unha relación de bens do que dispoñíamos a principio de legislatura. Sin embargo, eso non se publicou na páxina web do Concello. Cal é a situación? Que o goberno, o alcalde, sabe cales son os meus bens, que por certo son transparentes, non me importa que os saiba, pero non sei cales son os deles. Non sei que bens teñen os concelleiros e concelleiras do Partido Popular. Nos queremos poñer en práctica o portal de transparencia, que se publiquen a relación de bens de todos os concelleiros e concelleiras, a relación de postos de traballo, os gastos relacionados cos cargos políticos, personal de confianza, gastos de desplazamento. Se se tivera publicado eso, os veciños e as veciñas de Meis sabería que o noso alcalde se permitiu o luxo de contratar un jefe de protocolo, un jefe de gabinete que lle costaba ao Concello 1.600 euros todos os meses. As funcións que fixo este home durante un ano non sabemos cales foron, pero, sin embargo, sí que sabemos que se lle pagou. Se lle pagou por asistir ao alcalde, por ser alcalde na sombra, cando o alcalde non estaba, e, sin embargo, eso non se publicou e os veciños non o saben, e o temos que dicirnos agora nun debate. Para nós é importante habilitar o buzón da cidadanía para recoller opinións, recoller propostas dos veciños e das veciñas, e algo moi fundamental. Decía antes o alcalde que nós non levábamos propostas. Mire, vou explicar. Levamos unha proposta fai máis dun ano, a medio de moción, que era aprobar un regulamento de bases obxectivas para conceder subvencións ás asociacións de todo tipo do Concello de Meis. Estivemos un ano esperando que se tratara en pleno, porque estaban estudiando, para ahora, no último pleno, votar en contra. Non hai regulamento, non sabemos por que a uns clubes ou a unhas asociacións se lle dá unha subvención e a outros outra. Cando lle preguntamos no pleno por que votaban en contra, cal é o proxecto que ten o goberno de Meis, ou que tiña hasta ahora o goberno de Meis, o goberno en funcións, por así decirlo, é que eles xa teñan un método, pero non sabemos cal. O de entregarlle as subvencións ás asociacións que lle dá a gana, como lle dá a gana e cando lle dá a gana. Para nós é fundamental, se iso estivese publicado, os veciños e as veciñas de Meis poderían opinar con todo isto que lle estou dicindo, poderían opinar porque se lle paga a unha empresa por supostamente repartir libros polas casas, cando o 80% das casas, por certo, a empresa do seu xefe de gabinete tamén, cando o 80% das vivendas de Meis non chegaron esos libros. Poderían saber os veciños que o alcalde de Meis estaba investigado por mentir, como está vostede, que foi a declarar a Fiscalía. Por todo eso, poderíamos saber os veciños, e non o suberon. A onde estamos chegando? Pero estamos nós para decirlo. Programa, precisamente, así que entramos xa na recta final. Espera un momentiño, señor Pérez, porque que temos que ir xa co remate do programa, imos xa co último minuto, no que cada un de vostedes, xa sei que o tempo pasou moi rápido, pero estas cousas son así. Non falta máis porque estamos xa a piques de rematar. Temos que ir co último minuto no que cada un de vostedes se dirixe a... Díxeme uns segundos para contestarle. Veña, unha rolda rápida. Non lle falta dous, perdón. Primeiro son eu que decido as quendas e non lle falta dous porque comeza a quenda o BNG, o Partido Popular e o PSOE. BNG, Partido Popular e PSOE. Voulles dar 20 segundos a cada un, pero non máis. É que non poden rematar ninguna, por certo. Aquí simplemente ler, mira, o papel oficial o alcaldía pon no coñecemento o día 25 de marzo do desestimento do expediente clave, por canto en breve procederá a remitir unha nova documentación a efectos a determinar o alcance do proxecto. Non hai proxecto de parque acuático porque desistiron de facelo. O alcalde decía que non sabía quen eran os promotores. Papel oficial da Xunta de Galicia, promotor Concello de Meis, promotor Concello de Meis. Partido Popular, 20 segundos. Ben, pois o que quería deixar claro, como ben estaba dicindo Marta, a candidata, de que todo o que está comentando é mentira ou medidas a medias. E cando se fala da regeneración e da transparencia, vexan vostedes o que din eles, solamente se limitan a actos burocráticos. A regeneración
depende dos políticos. Os políticos teñen que ser máis honestos, o político teñen que ser máis queribles, o político non pode chegar a un plató e dicir o que lles parece. Iso é o importante da restauración, porque se a xente non cree en nós é porque os políticos non saben estar a súa altura. Imos a la con 20 segundos de cortesía e despois a roda final, veña. No, que decía que me sorprende que o candidato do Partido Popular non propoña nada en materia de transparencia. Vemos que non é unha prioridade do Partido Popular, nunca foi, a verdade, pero eu pensei que hoxe vostede iba a vir aquí a propoñer algo. Porque meis... No, podemos seguir abrindo debate. Remate, por favor. A verdade é que me entristece moito que vostede non propoña nada en materia de transparencia. Me entristece moito porque os veciños teñen dereito a saber. Meis é o máis transparente de todos. Non podemos continuar. Meis é o máis transparente. Non hai concello máis transparente na comarca. Señores, o que non vou permitir é que lle falten o respeto ao moderador do programa e que interrumpan cando lle estou pedindo silencio. Imos coa rolda final. O minuto ten por diante eses 60 segundos para dirixirse aos seus veciños e ás súas veciñas sen alusións aos seus contricantes políticos e sen ningún tipo de réplica. A que lea a súa cámara. Encaramos as eleccións cun sorriso. Imos mudar este concello. O BNG é a única forza política que ten un proxecto para Meis. Demostramos a nosa seriedade e capacidade de traballo. E só precisamos de vosso apoio para que o Meis que todas soñamos se converta nunha realidade. O Concello Verde, productivo e orgulloso de si mesmo, no que se poda vivir e traballar. Hai moita xente traballando neste proxecto, xente de todas as idades e colectivos, que ven no BNG un modelo ilusionante para facer de Meis o concello que os veciños merecen. Temos as ideas claras, temos a forza e temos a equipa para lograrlo. O día 26 de maio este proxecto será realidade e ti serás parte del. Minuto final para o Partido Socialista, tamén hai aquela súa cámara. Sí. Fai 4 anos a veciñanza de Meis falou nas urnas e moita dela dixo que quería cambio. Lamentablemente, esos votos non foron suficientes para que o cambio fore posible en Meis. Agora, 4 anos despois, a necesidade de cambio é un clamor no noso concello. A xente non lo pide, non lo exixe polas rúas. Que hoxe estiveramos aquí debatindo sobre os mesmos temas de sempre, quere dicir que Meis, lamentablemente, non avanzou. Presentamos unha lista de xente representativa de todos os sectores do noso concello. Presentamos un programa que é o noso contrato cos veciños e coas veciñas. Fixemos estes 4 anos unha oposición leal, constructiva, con propostas. Nos reunimos con todo o mundo, con quen nos votou e con quen non, con colectivos, con asociacións, con clubes de fútbol, e o seguiremos facendo daqui ao 26 de maio e posteriormente tamén. Creemos na nosa xente, na nosa cultura, nas nosas tradicións, no noso pobo, nas nosas potencialidades turísticas, creemos nos nenos que son o futuro, pero creemos tamén nas persoas maiores. Por eso, nadie pode quedar alleo ao que pase o día 26 de maio. Se nos presenta unha oportunidade histórica. Imos co candidato do Partido Popular, ten por diante tamén 60 segundos, a que lea a súa cámara. Pois moi ben, isto xa acaba de rematar e vostedes poderon comprobar que o que dixen ao principio cumpliuse ao 100%. E agora teñen a posibilidade de poder elixir un alcalde querible que siga traballando para todos os veciños, como vimos facendo hasta agora, ou calquera outro alcalde do BNG ou do PSOE. Non faga mencións a outras formacións, por favor. Nós o que queremos é que vostedes xurguen e teñan en conta ese dito que o solemos utilizar os galegos: a terra e para que na traballa, os votos tamén. E se de todo o que viron non foron capaces de elixir a persoa máis adecuada, o máis intelixente, o máis válido, polo menos elixan o menos malo. Porque ustedes teñen a última palabra, fágano pensando en Meis, porque Meis yo vai agradecer, porque Meis é outra cousa. Gracias ao candidato tamén do Partido Popular, grazas aos tres por vir esta noite. É que nese minuto final, según as normas, non se pode dirixir ao resto de formacións ese minuto, non pasa nada. Deixámolo aquí porque temos que ir marchando xa vai sendo hora, non sen antes lembrar as vindeiras citas electorais que temos por diante aquí en Canarias Baixas, o vindeiro luns o debate de Cuntis, o vindeiro martes a entrevista á candidata do BNG de Rois, entrevista porque o resto de candidatos que optan a alcaldía desa localidade non van vir a este debate que lles propuxemos. O mércores, debate do Concello da Illa e o xoves Ribadumia. Graciñas, adeus.